Xa estamos preparados e nada, temos a sorte de ter connosco a Begoña, abandonar as videoconferencias para ter a presencialidade de Begoña, que é a presidenta de Véspera de Nada, e nos vai a falar sobre Véspera de Nada, non me acordo o título da conferencia, a presentación de Véspera de Nada. E nada, vou facer unha pequena presentación para que a coñezades un pouco máis, un pouco mellor que en Begoña, e nada, xa vos deixo con ela. Begoña de Bernardo é enxeñeira agrónoma. Internet chivounos, tú corríxeme se me equivoco, Internet chivounos que convertiu en realidade o seu proxecto de fin de carreira, que actualmente é o seu medio de vida, o Centro para a Resiliencia Pousadoira, en Callobre, Miño. Como figura na súa web, a resiliencia en ecoloxía é a capacidade das comunidades de soportar impactos ou perturbacións ambientais, de adaptarse e recuperarse adquirindo novas ferramentas e capacidades. Por iso, a Casa Pousadoira é moitos máis que unha casa de turismo rural que produce agricultura ecolóxica. O Centro de Residencia Pousadoira pretende informar, divulgar e proporcionar formación para enfrontarnos á inevitable crise que supón seguir un modelo que pretende crecer de xeito ilimitado nun planeta finito. Begoña é activista da Rede para o Crecemento EONAVIA, Galicia e o Bierzo, e é a presidenta da Asociación Véspera de Nada da que nos ven a falar. A asociación chamase Véspera de Nada por unha Galicia sen petróleo, para nos ven a contar un pouco o traballo que veñen realizando xa dende o 2008. Adiante. Vale, moitas gracias. Gracias por convidarnos un ano máis, por estar aquí participando. Xa temos estado como asociación na Mostra do Posible varios anos e, bueno, este ano participando aquí na... Bueno, vou quitar isto para falar, se me permitides, porque é moi incómodo. Este ano, convidáronnos a esta Escola das Economías Transformadoras, que, bueno, darvos os parabéns, porque ten un alto nivel de ponentes. Síntome un pouco compunxida despois desta ponencia de Alicia Valero, e as que tiveron lugar tamén onte, o xoves, con Antonio Turiel, dos que me declaro firme seguidora e aprendiz. Así que, bueno, por unha parte a min tocoume unha parte máis fácil, que é a de presentar a nosa asociación, pero ao mesmo tempo tamén máis difícil, porque sei que por parte do público normalmente se nos pide solucións. A nós, a quen normalmente se nos pide alternativas. Que facer? Que podemos facer, non? As persoas do común a pé de rúa. Entón, ten estas dúas vertentes logo. Así que, sin máis, vou empezar contándovos o que é Véspera de Nada e o que ven facendo desde que se fundou no ano 2008. Bueno, Véspera de Nada é unha asociación de ámbito galego cuya finalidade é a divulgación e a información a respeito do cénit do petróleo, dos límites ao crecemento, do cénit do petróleo e de outros combustibles fósiles, e dos límites do crecemento e dos riscos do crecemento exponencial. É unha asociación que entre os seus obxectivos ten tamén os de promover cousas como a soberanía alimentaria, a agricultura ecolóxica, a permacultura, a soberanía enerxética ou a autoorganización das persoas tamén para digamos, facer a transición necesaria que temos que facer neste cambio de paradigma ou neste cambio, neste fin de sistema, non? Para conseguir esos obxectivos, a asociación o que ven facendo durante todos estes anos fundamentalmente foron moitas charlas, moitas conferencias en todos aqueles lugares onde nos quixeron oír e nos chamaron ou onde nos puidemos xestionar charlas divulgativas. Tamén temos unha web, un blog, e o que foi, digamos, máis importante ou foi un punto de inflexión
no traballo da asociación, que, como digo, empezou a funcionar no ano 2008, o que foi un punto de inflexión foi a publicación no ano 2014 da Guía para o Descenso Enerxético, que seguramente moitas de vós coñeceredes ou escoitaríades falar dela, e que é este libro que se publicou mediante un crowdfunding e do que se editaron nunha primeira edición 1000 exemplares, que foron vendidos todos, e nunha segunda edición outros 1000, dos que se venderon máis ou menos a metade. É unha publicación que, polo tanto, nos parece que tivo bastante éxito, porque non cabe dúbida que é un ensaio en lingua galega, e, bueno, pois 1500 exemplares vendidos parece unha cantidade bastante interesante. Está disponible actualmente tamén para descargalo da web, na páxina da guía, que se chama galiciapostpetroleo.info, me parece. Bueno, buscando por Guía para o Descenso Enerxético, ides poder descargala se queredes, tamén se levan feito unha boa cantidade de descargas. Bueno, isto fainos pensar que en Galiza debería de terse un coñecemento xa regular do que é esta temática, non, que estamos tratando hoxe aquí. E tamén, pois, seguramente, se hoxe estamos falando aquí de todo isto con expertos da categoría de Alicia Valero ou de Antonio Turiel, é en boa medida, pois, por este traballo feito tamén ao longo destes anos, non? Ademais diso, traducimos do catalán outro pequeno libriño que se chama Por que a crise non acabará nunca, de Jordi Solé e Francesc Sardá. Tamén presentamos unha traducción ao galego que se chama Límites revisitado, e que é unha revisión sobre os límites do crecemento. É un libriño que é o resultado dun informe que o Parlamento Británico pideu a 2 expertos para, digamos, actualizar aquel límites do crecemento do ano 1972, que o Clube de Roma encargara ao Instituto Tecnolóxico de Massachusetts no seu momento, e que foi, digamos, o primeiro informe que avisaba de precisamente estas cousas que estamos tratando hoxe aquí, non? Do cénit dos combustibles fósiles, dos límites do crecemento, dos límites nos recursos naturales, etc. Bueno, pois esta traducción dese informe que o Parlamento Británico encargou fai uns anos, presentouse aquí no Parlamento a todos os grupos políticos con representación parlamentaria. Outras cousas que veu facendo a asociación, pois foi en moitas das eleccións, as eleccións autonómicas, galegas, tamén as estatais, incluso algunhas europeas, se teñen presentado baterías de medidas que enviábamos a todos os partidos, ou, a maioría, aos que podíamos, a todos os partidos que se presentaban a esas eleccións, pois eso, baterías de medidas que nos parecía que deberían estar recollidas nos programas electorais, tamén nas eleccións municipais. Se ten feito en algúns municipios onde tiñamos capacidade. Como decía ao principio, quizás o punto de inflexión que fixo que se conocese máis a nosa asociación foi a publicación da Guía para o Descenso Enerxético, que é, digamos, a nosa actividade quizás máis importante. A Guía é un libro que se estructura en 3 partes. Como decía, fixéronse moitísimas presentacións da Guía para o Descenso. En Galiza, pois unhas facilmente máis de 40 ou 50 presentacións en locales sociales, asociacións de veciños, a veces concellos, etc., en algunha universidade. Tamén se presentou en Madrid, en Cataluña. Está traducida ao catalán tamén por unha asociación, por Arguelaguer en Transición.
E a estrutura da guía estruturas en 3 partes. Nunha primeira parte faise unha diagnose do momento presente, de onde estamos a respecto dese consumo de combustibles fósiles, de recursos naturales, de recursos minerales, e cara a onde vamos. Nunha segunda parte, o que se recollen son moitísimas medidas estructuradas á súa vez en 3 bloques. Por unha parte, medidas para o ámbito individual ou persoal, doméstico. Por outra parte, un segundo bloque de medidas para pequenas empresas, pequenos negocios. E, por último, outro bloque de medidas para administracións, sobre todo centrado no local, nas corporacións municipais. Son propostas moi variadas e moitas propostas, todas as que se nos puideron ocurrir ou que fomos recopilando de diversas publicacións que nos parecían acaídas para o noso territorio, porque tamén hai que ter en conta en cada sitio no territorio no que estamos. Temos tamén un material que é bastante interesante, traducido ao galego e doblado ao galego, que é un pequeno documental de animación producido polo Post Carbon Institute, que está ao frente del Richard Heinberg, que se chama Non hai mañá, e é unha pequena animación de uns 20 minutos de duración, moi didáctica tamén a respecto de todo este tema. Na actualidade, véspera de nada, sigue facendo basicamente labor de divulgación e de información, e de como estou eu hoxe facendo aquí, acudindo a donde nos chaman, actualizando na medida do posible os datos según os acontecementos que van ocurrindo. Lamentablemente, constatamos que pouco se cambiou na dirección das políticas locales ou das políticas estatales ou das políticas europeas. Pouco se ten cambiado a dirección do que se estaba a facer. Eu, escoitando agora a Alicia Valero, pensaba que se estamos no minuto 42, dificilmente nos vai dar tempo de facer todos eses cambios tan grandes e tan profundos que hai que facer. Por non falar da capacidade para facelos, porque a capacidade de reciclaxe, a capacidade de recuperación dos materiais dispersos, dos materiais que pode haber nos aparellos de alta tecnoloxía, é unha actividade que moi consumidora tamén de enerxía. Digamos que a capacidade para poñer en funcionamento esa economía espiral ao mesmo tempo que facemos a transición enerxética, contemos na medida do posible un desastre climático, efectivamente hai que evaluala con números, non é simplemente emitir unha opinión do que nos poida parecer, pero sí penso que temos que incorporar a esa visión estrictamente tecnolóxica, matemática, física, termodinámica, que é fundamental. É imprescindible incorporarlle, e así o recollemos tamén na guía con un capítulo importante dedicado ao cambio personal, incorporarlle esa outra visión filosófica que se apuntaba por aquí nunha pregunta, esa outra visión meditativa, reflexiva, de pensar para que, a onde imos como seres humanos, como humanidade, como sociedade, e para que, de cuestionarnos profundamente para que facemos o que facemos, cales son os obxectivos, porque se cadra as cousas poden ser moito máis simples e verdadeiramente esta carreira económica, que ao fin e ao cabo é unha carreira do sistema económico capitalista que nos embarca nela e que nos atrapa, por decirlo de algún xeito, pois
para qué, non? O que se hai que cuestionar realmente non é eso. Eu penso que as solucións son moitas, simples e locales. Non nos podemos quedar con unha sola solución, decía tamén, apuntaba Alicia, serán necesarias todas, pero para min todas esas solucións pasan por unha enorme simplificación das nosas vidas, hipertecnoloxizadas, cheas de cousas, non, hiperconsumistas, en definitiva. Aínda que poidamos reciclar, aínda que poidamos reutilizar, eu penso que non podemos facelo sin unha enorme simplificación da nosa vida. Esas solucións simples, locales e moitas, claro, son as solucións que nos interesan ás persoas, porque son as solucións que están nas nosas mans. Cando se falaba de biogás, porque yo preguntabas tamén a Turiel o outro día, sí, claro, temos que contemplar todas as posibilidades, pero esas posibilidades pequenas, Turiel decía, non é escalable. O problema é que o biogás non é escalable. O problema é que non é susceptible de ser obxecto de grandes megaproxectos que sean rentables económicamente para unha empresa. O problema é que ás empresas, ás grandes corporacións, non lles interesan as solucións simples, porque as solucións simples están nas mans das persoas. Podémolas poñer en marcha nós. Suelen ser sistemas que podemos construir a nivel local. As tecnoloxías simples, as tecnoloxías apropiadas. Podemos construílas nós cos materiales que temos no noso entorno. Podemos arranxalas, podemos repoñelas, podemos desmontalas e transformalas noutra cousa cando se lles acaba a vida útil. Un carro é unha tecnoloxía simple. Podemos construílo coa madeira que temos no monte, co ferro que podemos fabricar nunha forxa, podemos montalo, podemos arranxalo cando se lle estropea algunha peza, porque temos ademais o coñecemento nas nosas mans. Temos os carpinteiros, temos os ferreiros, tiñamos, que saben facelo, que teñen o coñecemento, o saber facer. Cando xa está tan acabado que non vale para outra cousa, queimamos os restos da madeira, volvemos a fundir o ferro se é preciso. Eso é unha tecnoloxía simple. Esa tecnoloxía non dá dividendos ao capital, ás grandes corporacións. Entón, eu penso que parte do problema ven por aí, en seguir pensando que se dispoñemos de toda a enerxía de forma ilimitada, todos os problemas teñen solución. Podemos arranxar o cambio climático se temos moita enerxía, porque podemos fabricar uns dispositivos que nos capturen o CO2, porque poderemos... Eu penso que aí é un fallo do noso pensamento hipercientífico, tamén hipertecnolóxico, é dicir, por moita enerxía que teñamos, por outra banda, están os principios da termodinámica. Cando usamos enerxía para facer funcionar aparatos, para facer funcionar máquinas, hai unha parte que se perde sempre, que se disipa en forma de calor. En algún artigo de Antonio Turiel tamén lin que se utilizásemos toda a enerxía que quixéramos de forma ilimitada, en 400 anos estaría fervendo a auga do mar. Elevaríamos tanto a temperatura do planeta, porque do que non podemos escapar son dos principios da termodinámica. E o primeiro principio di, non podes ganar, o segundo principio di, non podes empatar, e o terceiro di, non podes abandonar o xogo. Sempre perdes, sempre se perde enerxía. Enerxía que se disipa. Hai unha enerxía que utilizamos, que fai traballo, pero hai unha parte que se disipa e que se perde, que pasa a aumentar a entropía. Entón, eu penso que temos que
poñer solucións técnicas, solucións tecnolóxicas, temos que, claro, utilizar de mellor maneira os materiales, pero tamén é moi importante facer esa reflexión profunda, esa reflexión cara adentro de como queremos vivir, que necesitamos verdadeiramente para ser felices, para ter unha vida digna. Reconecto tamén co concepto ecofeminista da vida no centro, que decía tamén Alicia, de que somos ecodependentes e somos interdependentes. E tamén temos que ter en conta a equidade e a xustiza social. Porque quizás no primeiro mundo, quizás nos países occidentais, podemos seguir poñendo parches unha temporada máis e podemos seguir mantendo o noso xeito de vida, pero a min cáusame profundo desasosego sentir que o meu benestar ou o meu xeito de vida está sustentado no malestar do resto da xente do planeta, ou de unha enorme cantidade de xente no planeta, non? Que máis reflexións podería facer? Eu coido que o que é a presentación da asociación máis ou menos está feita. Eu preferiría que me preguntarades vos máis cousas que queirades saber. Lanzo tamén unha petición de que necesitamos máis mans en véspera de nada. Estamos actualmente nun momento bastante estacionario, nós sí que estamos nun momento bastante estacionario de actividade, porque por circunstancias, sabedes que normalmente nos grupos asociativos, etcétera, pois sempre hai unhas cuantas persoas que van tirando un pouco máis do tema. Por cuestións personales chega un momento en que esas persoas ao mellor teñen que ocuparse de outras cousas, ou por traballo, ou pola súa vida persoal, familiar. É difícil a veces o recambio. Entón sí que é verdad que neste momento temos bastante baixo o nivel de actividade en véspera de nada e bueno, sí que necesitaríamos pois xente que se anime a participar máis. Dentro de pouco imos ter a nosa asamblea anual e probablemente fagamos tamén un acto aberto para quen queira asistir, así que bueno, convido vos tamén a que coñezades máis a asociación. Tamén quería, se me permite, ainda que non é o obxecto estricto da charla, presentarvos un pouquiño unha pincelada da Rede para o Decrecemento. A Rede para o Decrecemento nace no ano 2017, 2018, é tamén unha asociación, neste momento unha asociación xa constituída e rexistrada, e nace pois como un paso máis aló coa idea de facer propostas, quizás, ou de aglutinar a moitos colectivos e a moitas persoas que xa están facendo cousas que son na liña do decrecemento, aínda que non o saiban. Entón, a Rede para o Decrecemento o que fixo foi unha primeira elaboración de textos en distintos ámbitos, como o económico, o transporte, o turismo, a educación, etc., a agricultura, e con eses textos fixo un congreso na cidade de Ferrol no ano 2019, e dese congreso saliron unhas ponencias coas que tamén se publicou un libriño que é este, chámase Decrecemento, construindo alternativa, que recolle as ponencias dese congreso, que tamén teñen unha parte de diagnose e unha parte de propostas. Tanto a Rede para o Decrecemento como Véspera de Nada para min son organizacións irmáns que van da man. Hai un palabra novo que acabo de pronunciar, que é o decrecemento, porque si, eu estou convencida de que, a pesar de que fagamos todo o que hai que facer para unha transición ecolóxica ordenada,
que o temos que facer, efectivamente, a enerxía do futuro será ecolóxica, será renovable ou non será, pero a pesar de todo eso, como decía antes, eu estou convencida de que temos que simplificar. E simplificar significa reducir os consumos de moitas cousas. E reducir significa decrecer na esfera material da economía. Decrecer na esfera material da economía. Vale? Desmaterializar o que se poida e reducir pois, moitos consumos, pois, tamén como decía antes Alicia, que son superfluos, que non son importantes ou imprescindibles para a vida das persoas. Non? E aí é onde entra pois, a filosofía e a corrente do decrecemento. Non? Do decrecemento que recolle esa simplificación, esa reducción, esa transición hacia unha economía de carácter estacionario e tamén parte fundamental da filosofía do decrecemento é a equidade, o reparto xusto dos recursos. Eu, por a miña parte, deixaríao aquí. O máis interesante é que preguntedes e que debatamos, se queredes. Eu quero saber onde estades. Se estades por aquí cerca, botovos unha man encantada, porque son ecoloxista. Non che teño coche, nunca viaxei en avión e dixo que fun a Madrid. E vamos, encantada. Sí, pois mira, somos unha asociación de ámbito galego. Bueno, non temos un punto como tal físico de centro de operacións. A sede está na miña casa, no Centro para a Resiliencia, neste caso. Temos unha asamblea anual e a veces xuntámonos para facer algunhas visitas a proxectos interesantes. É unha das actividades que facemos dentro da asociación. E despois a nosa actividade é fundamentalmente pois dando charlas ou escribindo artigos para publicar en algúns medios, na nosa propia web, no noso propio blog. Fundamentalmente esta é a nosa actividade. Que se poderían facer máis cousas, seguro, acudindo a veces tamén a feiras, pois cos nosos libros para poñer á venda ou para informar do que somos. Na Mostra do Posible estuvemos varias veces. Entón, non che podo decir, estamos aquí cerca, podes colaborar, ir a un sitio físicamente, botar unha man, porque non é así a nosa dinámica de funcionamento neste momento. Tamén porque temos pouco personal. Ao mellor, se nunha zona máis localizada hai varias socias, varias persoas socias, pois aí sí que se poden formar nodos. Por exemplo, en Ames, ao carón de Santiago, hai un nodo que está traballando de forma un pouco máis independente, porque ali se dá a circunstancia de que se xuntan 4 ou 5 ou 6 socios e poden facer ali concretamente cousas máis de ámbito máis localizado, máis local. Por exemplo, fan un programa de radio que se chama Ames Pospetróleo na radio municipal de Ames. Entón, pois claro, se nunha zona determinada de repente hai persoas que din, pois eu quero facer aquí algo en sintonía con Véspera de Nada, pois para adiante, por suposto. E a outro nivel, pois sempre se pode tamén facer un socio ou socia de Véspera de Nada. Temos unha pequena cuota de 15 euros ao ano e participar na vida asociativa e na divulgación, espallar funcionar tamén como canle de transmisión do que se fai desde a asociación e do que se fai desde outros lugares, non? Porque sí que é verdad que hoxe a información circula polas redes, circula polas canles de internet e a ese nivel cantas máis sexamos tamén trasladando esta información, transmitíndoa, aínda que moitas veces tamén resulta nun exceso. Eu son a primeira que me bloqueo cando recibo moita información, pero bueno, pois sempre é interesante tamén, toda a axuda é benvida, así que... Bueno,
Moitas gracias pola túa conferencia, pola labor que facedes. A ver se non é un pouco friki a miña pregunta. Dentro do que a túa propia opinión, que opinas de implantar dentro da vosa labor divulgativa, tendo en conta que a maioría de todos estes mecanismos para parar esta loucura van a ser lentos e que a concienciación ainda non está... a educación vai lenta e a maioría da xente non se entera de nada e iso vai a supoñer plantar certos mecanismos tamén vai a levar un tempo. Que opinas de certas medidas educativas de propoñer, por exemplo, que a xente se autoesterilice ou facilitar as medidas como a esterilización e demais para parar de maneira directa o crecemento da población, porque aí eu alucinei coa cifra do ano 2050 que eran 10.000 millóns de personas. Entonces, que opinas dentro de que unha labor educativa se propague, non unha imposición que sei que pode sonar moi econacio, non sei que, como fan en China, que hai regulacións de natalidade e deste estilo, pero bueno, pois que divulgar que a xente e que exista unha facilidade a esterilización gratuita, por exemplo, tanto para homes como para mulleres, e promover controis de certos de consumo, promover que se aposte de cara a regulacións estrictas dende os gobernos, non? Que non todo dependa da propia vontade de cada un, porque creo que vai a ser algo máis lento, sino que tamén se propoñan medidas ou leis que vayan de cara aí. Non sei se me expliquei un pouco así isto. Xa, desde logo, en calquera medida para conter pois este desenfreno, digamos, exponencial, de crecemento exponencial, ou para cinguirnos ao que son os límites de recursos que temos ao noso dispor, eu penso, e hai correntes para todos os gustos, pero esta é unha vía que está tamén moi explorada no libro de Casal Lodeiro, a esquerda ante o colapso da civilización industrial, de si son máis efectivas medidas por abaixo, digamos de tipo individual ou colectivo, pero por abaixo, medidas por arriba de tipo institucional. Eu desde logo penso, e moitos estudos chegan á mesma conclusión, de que o mellor son cousas mixtas, non? É interesante que a concienciación, a divulgación e a concienciación é fundamental da xente, dos individuos, pero tamén é verdad que moitas veces a concienciación da xente vai por diante das institucións. E iso temoslo visto moitas veces na recollida selectiva do lixo, por exemplo. Son boas, é bo que haxa sempre medidas desde abaixo, pero acompañadas de medidas desde arriba. Entón, é interesante que haxa efectos exemplo ou proxectos exemplo de persoas, de colectividades que poñen en marcha pois medidas simplificantes, non? Pois pode ser o caso, mellor, penso nas brigadas deseucaliptizadoras, ou en algunha ecoaldea, ou en aproveitamentos de recursos enerxéticos, etc., pola parte das comunidades locales, pero tamén é moi interesante tanto que esas medidas se vexan apoiadas pola administración local, que é o máis inmediato, pero tamén é superinteresante que desde as institucións se habiliten políticas que vayan tamén nesa dirección, non tanto na dirección de educar a población, de divulgar, de formar, de concienciar, como na dirección de, por exemplo, unha empresa pública de transporte interparroquial nos concellos, de transporte público, ou como apoio a agricultura ecolóxica, como apoio, claro, unha cousa ten que ir acompañada da outra, penso eu, senón non creo que sea moi viable nada. En canto ao tema contención da población, é unha cuestión controvertida. Incluso a nivel científico non está claro que simplemente deixar de ter descendencia
sea unha cuestión efectiva, non, para superar este impás civilizatorio. Non está claro, porque efectivamente sí que necesitamos recambio xeneracional. Nunha sociedade de recambio, nunha sociedade de descenso enerxético, se o pensamos tamén nas sociedades máis primitivas ou na nosa sociedade de fai 100 anos ou 200 anos, pois era preciso ter man de obra xoven que pudese, é dicir, a supervivencia colectiva dependía tamén de que houbese xente que fose capaz de traballar de forma moito máis manual. Entón, desde o meu punto de vista, pensamos que na asociación pensamos que imos cara a sociedades moito máis rurais, donde vai haber que facer moitos máis traballos de forma ao mellor máis tradicional ou máis manual, menos mecanizada. Dadevos conta de como se fai toda a agricultura hoxe en día, totalmente mecanizada, totalmente dependente do petróleo. Entón, ao mellor tampouco non é moi prudente ir cara a sociedades tremendamente avellentadas. En todo caso, eu penso que si é fundamental pois poñer ao alcance sempre medidas, non, de anticoncepción, de regulación da poboación, sí, pero tamén penso que as sociedades se teñen información e en función da presión tamén autorregúlase. Eu creo que se autorregula a demografía bastante ben, sinceramente. Non creo que haxa que ir a medidas ao mellor tan drásticas, pero, bueno, non sabería moi ben que decirche. Pero creo que a nivel incluso de estudos científicos que eu non coñezo polo miúdo, non é tan claro que sea recomendable ir a unha contención drástica, a un descenso drástico da población. Tamén, por outra banda, se anuncia ou podemos ir cara a descensos da población bruscos se non temos cuidado. E aquí cito outro libro de Manuel Casal Lodeiro, Nosotros los detritívoros, que estuda bastante ben este tema de como se pode ver afectada a población mundial, e hai moitos autores que teñen feito estudos deste tipo que ten que ver coa capacidade de carga do planeta, non que capacidade de carga ten o noso planeta de albergar cantos seres humanos. Evidentemente, hai autores que se quedan en 1.000 millóns, hai autores que din que hasta 10.000 millóns, hai unha horquilla moi amplia. Evidentemente depende moito tamén de como vivan esas persoas, con que recursos e con que nivel de consumo. E aí o deixo. Hola, obrigado, Begoña, polo teu faladoiro. Aquí un siareiro voso. Ademais, hai que dicilo, sodes a xente pioneira na cuestión petrocenital, que levades muitísimos anos cando casi ninguén falaba diso, entón hai que paga a pena lembrar que a Asociación Véspera de Nada vosa sodes a xente pioneira deste tema, non? Eu querería simplemente preguntar, non sei se está tratado técnicamente nos libros teus ou o Casdeiro, o mestre Casdeiro, cal é a posibilidade de que en Galicia, por outra parte, se hai experiencias de aplicar o modelo de Transition Town inglés a Galicia, aos concellos galegos, cal sería o concello ou a experiencia sociopolítica se quera remotamente un poquinho perto nesa dirección, non? O modelo Transition Town. Grazas. Bueno, o modelo das Transition Towns efectivamente empeza en Inglaterra, en Totnes, da man de Bob Hopkins, esténdese ahora mismo a moitos países.
É un modelo que eu penso que se inicia cando a xente se cuestiona precisamente que vai pasar ca comida nas cidades cando non haxa tanta posibilidade de transporte, non? Por escasez de petróleo, pola chegada ao cénit dos combustibles fósiles. Como sabedes, hoxe en día a nosa comida viaxa ao redor do mundo miles e miles de kilómetros. Nin siquiera no noso país, en Galiza, que é un país eminentemente rural, que ao que a revolución verde, entre aspas, chegou tarde, mal e arrastro, as tres cousas. Un país que hasta os anos 80 pois se nos decía que era moi atrasado, con unha población agraria do 40%, unha población no sector primario, perdón, do 40% aínda nos anos 80. Sin embargo, a transformación que sufrimos coa entrada na Comunidade Económica Europea foi de tal envergadura que hoxe en día nin siquiera nós temos soberanía enerxética, nin siquiera nós producimos os alimentos que consumimos, veñen de lugares moi afastados. Entón, as transition towns, eu penso que se inician precisamente ao cuestionarse que pasará cando ese transporte de alimentos e mesmo a produción de alimentos teña que cambiar, porque hoxe en día sabedes que se di que por cada caloría en forma de alimento producida, se estamos utilizando 10 calorías en forma de enerxía empregada en producir os alimentos, non? Eu en Galiza non coñezo experiencias do movemento de transición. Hai unha cousa na Universidade de Santiago de Compostela, na páxina da universidade que se chama USC en Transición. Non sei se vai algo máis aló da páxina, pero non coñezo a verdad. Aquí, feito no ano 2016, me parece, fíxose o Congreso en Betanzos, fixemos un encontro de transición e de crecemento, onde foi o Congreso anual foi o encontro anual da Rede de Transición do Estado español, pero eu que saiba, o máis parecido que podo encontrar en Galiza a eso son as hortas urbanas que hai en algunhas cidades, que eu saiba. Posibilidades, pois sí, eu creo que moitas, porque aquí temos aínda moito territorio que podemos aproveitar e que podemos volver a cultivar. É moi urxente poñerlle freno á eucaliptización, é moi urxente poñerlle freno á eucaliptización, deseucaliptizar na medida do posible, e diversificar a nosa produción porque de alimentos, sobre todo, claro. Outra parte importante do movemento de transición é pois toda a cuestión do transporte, toda a cuestión da reutilización e do arranxo de aparatos, da reparación de electrodomésticos, reparación de elementos de transporte, etcétera. Así, a min pareceme unha parte importantísima tamén do camiño que hai que percorrer, non, para facer este cambio. Pero non coñezo demasiadas experiencias organizadas neste sentido, como tal. Tamén a rede de transición ao mellor estánse facendo, pero non están dentro da propia rede, é dicir, é o de sempre, non? Ao mellor estás facendo cousas que son transición, pero non están recollidas, porque eles teñen como unha especie de protocolo como para adherirte, unha serie de pasos que hai que dar como para ser, digamos, declarado transition town ou transition place, non sei, teño unha serie de formalismos, digamos, non? A ver, eu tamén quería incidir en unha historia, estamos falando de usos agrícolas, de terreos, de alimentación, que é un dos problemas principais das grandes cidades. Eu céntrome en Galiza, en Coruña e Vigo, que somos os grandes polos
poboacionais e ademais os grandes polos xeneradores de cousas mal feitas, de medidas moi mal feitas. Eu incido en unha cousa moi concreta, que é a recollida e eliminación de residuos. Penso que os modelos que se están a utilizar actualmente son modelos que teñen que mudar, non teñen que mudar para peor, pero teñen que mudar para facer as cousas de maneira diferente. E digo o seguinte: recoller o lixo das nosas casas todos os días é unha barbaridade. Unha barbaridade de maneira ecolóxica, é unha maneira de fomentar o consumo, e se non te molesta a basura, o lixo, vas a volver a consumir, porque o día seguinte vai te volver. Cando te moleste, cando teñas 3 bolsas de basura na cociña escondidas nun espazo, vas a deixar de consumir máis. Eso é o primeiro. Habría que facer algunha medida para que a recollida de residuos sea selectiva e sexa con menos frecuencia do que se fai. Sería unha boa medida. E como implementar isto? Porque isto o faz, o diste o levas como goberno local e o levas e lanzas a proposta sen explicala, así, a partir de mañán, en vez de todos os días, solamente os xoves e os sábados, por exemplo. Pode ser un hecatombe, non? Están locos, non sei que, estos que están chalados, estos como me voy a traer yo la mierda en casa, non sei que e tal. Pero claro, si antes de tomar la medida te dedicas a hacer asambleas vecinales, explicarlle por qué e con datos reais de canto custa mover un transporte dun camión, canto lixos e tal, que nós, os lixos das cidades, non os tratamos nós, que teremos que empezar a pensar, porque ademais a legislación europea e estatal nos obriga a facelo e non o estamos facendo, a ter as nosas plantas propias de eliminación de residuos, ou polo menos de tratamento de residuos, e a xente yo explicamos e lle decimos o impacto ambiental e o impacto na vida da nosa xente. Eu penso que se logramos facer iso, a xente o entende. E cando tome esa decisión de facelo, é máis, hasta se podía facer en forma referéndum para quen quere que seguir sendo como está e o novo modelo que se quere implementar. E a xente escollería facelo de outra maneira. Pero isto é un rollo que, claro, cando estamos gobernados por señores de casi 80 años, sin familia, e que se la trae floja todo isto, o temos moi complexo. Por iso que a mentalidade da xente que escollemos cando decidimos dar a nosa confianza aos que se presentan, pois isto é importante tamén, hai que facer reflexión. Non sei, é un rollo así. Penso que os residuos é moi importante. Por os residuos poden sair moitísimas actitudes, cambio de actitudes e cambio de reflexións á hora do consumo. Xa, e que nos residuos, igual que en todo o demais, hai dous plantexamentos. Cando o plantexamento de ir cara a un modelo de reducir, reciclar e reutilizar, ou o plantexamento de rentabilidade. Entón, claro, unha cousa choca ca outra. Se ti ves os residuos como unha oportunidade de negocio, pois interesache que caixa cantos máis residuos mellor, que é o modelo de xestión que hai agora. Se recolles os residuos e os levas a unha planta para queimalos e xenerar unha electricidade, entón, canto máis teñas para botarlle a caldeira, mellor. E ao final sempre acabamos no mesmo, no plantexamento profundo do modelo. Se o cambio climático é unha oportunidade de negocio, o problema é que este sistema económico no que vivimos todo o trata da mesma maneira. Hai cambio climático? Pois haberá que facerlle frente, que hai que construir un dique para que non pasen as olas, máis grande, máis alto, máis lejos, máis fuerte. Claro, o problema é o plantexamento profundo do sistema. E este sistema, a catástrofe é unha oportunidade de negocio. Entón, claro, a cuestión é esa. O lixo, para empezar, non pode viaxar quilómetros e quilómetros, nin queimarse.
O lixo orgánico haberá que compostalo a nivel local, localmente, e o resto, e despois pasa tamén por reducir nos envases, reducir unha cantidade de envases. É dicir, as cousas non poden vir envoltas nun plástico e despois nunha caixa de cartón e dentro da caixa outro plástico e outro paquete máis pequeno e outro... Bueno, por poñer un exemplo, pois, si reciclar determinados envases é moi costoso enerxéticamente, pois haberá que sustituílos. Ao mellor temos que renunciar aos envases de brick. Non vai ser unha traxedia. Non depende deso a nosa supervivencia. Entón, hai que evaluar as cousas na súa xusta medida, claro, e ao final son plantexamentos moi de raíz. Claro, o problema é que estamos nun sistema que o obxectivo é o beneficio económico, casi sempre. Vamos facer a transición enerxética, sí. Donde está ahora o negocio? En facer muiños? Bueno, que máis dá facer muiños que centrales térmicas? O caso é facer negocio. Vamos a ver, imaginemos por un momento que hoxe paramos de consumir, o sea, o bestia de avións, móviles, tablets, todo que barcos que contaminan, todo iso. Paramos de traer de China. Pero pasan dúas cousas. Unha, entón habría que cultivar os propios alimentos no país. Non podemos traer o trigo de África, nin os xelados de Turquía, que, por certo, contaminados que estaban, eu xa non merquei ningún. Entón non podemos facer iso, entón temos que cultivar aquí a terra. Podemos quitar os aeroportos, desmontalos e esas terras convertilas en bosque ou terra de cultivo. Pero despois hai un segundo punto. A xente, porque vai tanto móvil, a pantalla e non sei que, porque ten baixa autoestima ou depresión ou non sei que, e toda esa xente hai que curarlle a depresión e ademais darlle clases de cultura e elevar a autoestima, porque se tes a autoestima ben posta e tes un nivel cultural decente, entón defendes o patrimonio histórico, eres feminista, o sea, unha serie de cousas hai que facer, que isto non é unha broma, e temos que renunciar aos vicios, temos que facernos agora mesmo. A idea, non quero darvos un disgusto, pero da monarquía española olvidádevos, e da holandesa tamén, as outras non sei como van, pero estas consumen unha bestialidade, non é unha broma, Mireilles o chalé que teñen alá en Madrid, vai a Palacios, que teñen piscina, 100 e pico de animales, e para manter eses animales, oye, que hai que ter moitos cartos e non é unha broma ter todo aquilo ali. Entón, oye, hai que mirar todo iso. E, por certo, a Iglesia Católica, tal como vai, tamén desaparece, xa vos lo dixo agora. Me ide buscando unha religión máis barata e máis ecolóxica. Hola, buenas. Bueno, no sé, nunca sé si se me oye, ¿no? Pues ahora sí, muchas gracias por la presentación y sí, muy interesante todo el trabajo que hacéis. Nosotros acabamos de llegar a Pontevedra y hemos hecho un grupo de investigación que se acerca mucho a vuestro trabajo porque, bueno, hay principalmente dos proyectos. Hay un proyecto que se llama Prospera, que es prosperidad sin crecimiento económico, que va a hablar de de esta complejidad y contradicción del capitalismo, ¿no? En la que la tecnología obliga al sistema económico a renovarse y a crear destrucción para mantenerse, ¿no? Entonces, ¿cómo hacemos, tal y como has presentado tú, para salir de ahí, ¿no? Estructuralmente? ¿Cómo salimos de ese sistema económico y cómo repensamos la tecnología, llamando tecnología a cualquier tipo de solución que podemos hacer nosotros, aquí entre nosotros o a diferentes niveles, para repensar la sociedad y la economía, ¿no? Y el otro proyecto, que tiene que ver también con lo mismo que has dicho sobre la lógica económica y la necesidad del beneficio continuo, ¿no? Que siempre está en contradicción con todo tipo de solución. ¿Cómo atacamos los discursos dominantes de las instituciones europeas, por ejemplo, para que la economía circular no sea otra vez otra excusa del capitalismo para hacer una oportunidad de negocio? Entonces, quería primero decir que a nosotros, yo y yo creo que mis compañeros nos encantaría colaborar, pudiéramos colaborar
Y incluso en la asociación, si pudiéramos ayudar en algo, pues yo, Pablo, por mí encantado. Y si no, sí quería preguntar también, como nuestro tema también es un poco pues pensar la tecnología o la manera de organizarnos de otra manera, es cuál es el potencial que veis también a los comunes, ¿no? A los comunes digitales, porque hay esta capacidad, ¿no?, de reparar y de hacer que muchas veces se ha perdido, ¿cómo podríamos reapropiarla, ¿no? Y de manera fácil y accesible a muchas personas, ¿no? ¿Es que hay algún caso, por ejemplo, de comunes digitales en Galicia en los que se intente reapropiar, bueno, compartir estas capacidades o hacer que estas capacidades se reproduzcan para que podamos reapropiarnos de la reparación, de la tecnología y de simplificar la economía y nuestras vidas, ¿no? Bueno, muchas gracias. Gracias a ti. Pois encántame oír que tedes eses proxectos. Estamos en contacto, por suposto. En canto ao tema dos comuns, sí, é super importante. Eu penso que é un pilar fundamental tamén de hacia onde temos que ir. En Galicia temos unha gran tradición por ese lado. Temos a tradición dos montes en Mancomún, se coñeces. Unha figura que aínda está moi vixente e pola que se está volvendo pola recuperación agora mismo. A gobernanza dos montes en Mancomún era exemplar tamén. E temos tamén unha tradición no que é os traballos agrarios e os traballos do campo bastante importante, de traballo en común, que afortunadamente perviveu hasta fai pouco tempo, hasta que se destrulleu, hasta que se perpetrou a destrucción do noso medio rural agrario, xa digo, a partir dos anos 80, 90. Entón, pois, aínda hai bastante memoria de como se facían as cousas, digamos, nese momento. Bueno, traballos como acometidas de augas, de traídas de augas ou incluso de apertura de camiños, de pistas no medio rural, teñense feito en común co traballo directo das persoas, locales sociales, co traballo directo das persoas. En canto ao mundo digital ou da reparación, eu coñezo tamén algunha experiencia. No mundo digital están os de Amofedellar, me parece que se chaman. Bueno, non lembro moi ben, pero teño contacto. Eu creo que son Amofedellar ou algo así, ou Gosto Fedellar. É unha comunidade digital e tecnolóxica. Mostra do posible van a estar, vai haber unha presentación de 3 obradoiros de reciclaxe electrónica. Entón veñen a facer un obradoiro práctico, ¿no? Agora non me acordo como se titula, pero bueno, é de coller ordenadores vellos, poñerlle un software nova para reutilizalos, este tipo de cousas, ¿no? Eu lembro tamén algún encontro que fixeran a respecto tamén de maquinarias agrícolas, de como, pois eso, bueno, non o teño moi claro, prefiero non confundir. No tocante á reparación de cousas, tamén lembro ter visto algo nas redes de un proxecto incipiente, que estaba como arrancando para abrir un centro pois onde poder ir a reparar as cousas. Isto teno moi desenvolvido Ted Trainer no libro En la vía de la simplicidad, de como deberían ser eses, bueno, a nivel local, a nivel de barrio, de cidades incluso. É unha visión interesante de como sería ese futuro. Sí, para min é superimportante este aspecto tamén, claro. E sobre todo tamén interconectarnos, porque somos moitas persoas xa as que estamos facendo cousas nesa dirección e non sabemos uns dos outros, e interconectarnos refórzanos, permítenos colaborar, pero tamén sentirnos, refórzanos e reconfórtanos. É superimportante sentir
que sentirnos reconfortados, sentir que hai alguén máis, non? Facendo cousas no mesmo sentido. É moi importante crear comunidade afín por proxectos, pero tamén por sensibilidades. Vale, eu quería coller unha palabra, tamén hai máis preguntas, pero bueno, a miña pregunta iba un pouco por aí, non? Porque como ves o momento actual, non? Que tamén se comentou en algunha ponencia na de Turiel ou noutra, non? Como unha oportunidade para facer visibles estas mensaxes, non? Agora que estamos vendo as fábricas paradas, por a emerxencia climática e tal, como unha oportunidade para visibilizar pois a idea de que unha sociedade máis simple é posible, e por unha oportunidade para unar loitas que veñen de outros de espacios diferentes, non? Porque era por onde ibas ti agora, non? Que, claro, hai xente pois que leva coa teima, non? De facer por exemplo, da telefonía unha cousa, un produto respetuoso co medio ambiente e cunha perspectiva comunitaria, non? Que é un pouco as propostas que se recollen no mercado social. Como facer os nosos ámbitos de consumo, o sea, o horizonte é a simplicidade, non? O horizonte de crecemento parece máis importante non perdelo de vista, pero eso, que en diferentes, o noso consumo facelo máis responsable, respetuoso co medio ambiente e tal, non? Como ves o momento actual para visibilizar estas mensaxes e aunar estas loitas, non? Home, pois eu creo que sí que o momento actual é propicio. Eso demóstrao, pois, por exemplo, que Antonio Turiel estivo no Senado explicando estas cuestións e que a partir de aí esa intervención tuvo unha enorme repercusión, fixeronlle un montón de entrevistas en canles de comunicación en medios grandes, generalistas. Si é unha oportunidade para explicar e para espallar pois estas cousas. Eu tamén sempre pensei que este momento era unha oportunidade para as persoas, para construir desde as persoas outro mundo, outra sociedade. É unha oportunidade que tamén se pode perder, porque, claro, si as grandes corporacións, os grandes elementos financeiros, evidentemente tamén están a pola súa, reaccionan. Vémolo pois co tema ahora candente da enerxía e das enerxías verdes, dos Next Generation e toda esta movida. Vemos como estamos asistindo a unha nova oleada de espolios, de acaparamentos e de desposesión, non? E co tema dos eólicos. Entón, sí, é da megaminería. Entón, é un momento onde a xente pode ser máis receptiva a escoitar a nosa visión do que está pasando e de por qué está pasando, a nosa visión da crise e das causas verdadeiras e últimas desta crise, pero tamén resulta difícil explicalo. Eu sempre digo que resulta difícil explicar a nosa visión, por exemplo, á esquerda tradicional, a visión do decrecemento, a esquerda tradicional, máis preocupada ao mellor por defender o posto de traballo, a xustiza social. Entón, resulta difícil o noso discurso facelo entender. Da mesma maneira, para min é unha analoxía do difícil que me resulta tamén facer entender o discurso ecofeminista ao feminismo clásico, ao feminismo da era industrial, da era productivista. Para min son cuestións paralelas. Entón, sí, é un momento especialmente sensible, ao mellor para espallar o noso discurso e a nosa visión das cousas, non? Sí, pero bueno, tamén é un momento donde da outra parte están reaccionando fortemente. Por exemplo, claro,
cando xa temos un medio rural tremendamente despoboado, tremendamente embellentado e tremendamente improductivo desde o punto de vista da produción de alimentos, do que necesitamos para a vida realmente, pois claro, é moi fácil agora chegar con megaproxectos, expoliar e transformar outra vez isto en nun fornecedor simplemente de recursos. É máis importante que nunca, desde o meu punto de vista, a defensa do territorio, non? Porque deso depende o noso futuro. Hola, muchas gracias. Soy Andrea. Y bueno, me pareció súper interesante, algo así, bueno, que quería recoger y visibilizar, y que creo que es algo que ocurre mucho y que hay que hablar, y por eso agradezco que lo traigas, que es pues todo ese tema humano que hay en los equipos, ¿no? Como decías tú de la asociación, como dónde está la recámara o no, cómo a veces compatibilizar y como la vida personal con la vida pues un poco más activista, o bueno, pues me parece interesante visibilizar eso y las dificultades que hay, y también como quería sembrar la semilla de que creo que hay que ir pensando en también utilizar herramientas para cuidarnos, para cuidar esos equipos, ¿no? Como de aprender a cuidarnos, que creo que como que no nos han enseñado mucho a veces a eso, ¿no? Entonces, bueno, pues agradecer también de visibilizar que muchas veces cara afuera no contamos los problemas que en realidad hay dentro, pues en las familias, en los grupos de trabajo, en los grupos activistas, y bueno, pues que es bonito también ponerlo en la mesa y que aprendamos juntas a ir transformando y mejorando todo eso, y también como compartir que creo que cuando estás con una visión transformadora o una visión de transición, pues es una energía fuerte, ¿no? Como lo que hay no me gusta, transiciono. Necesitas mucha energía, esa es la energía del corazón, la energía del amor, y muchas veces esa energía está herida. Entonces, ¿cómo cuidarnos también desde esa herida, ¿no? Que trae todo esto, que nos hace impulsarnos a otras cosas nuevas? Y después también quería, por otro lado, decir que me gustaría también que solo hubiera recogida de basura los jueves para acumular toda la mierda del fin de semana y que apruebo la medida. Y después también un poco por tejer redes y interconectarnos, pues también contar que el año pasado abrí una cooperativa con 2 compañeras que se llama Anaturoteca, que estamos en Vigo haciendo actividades educativas un poco también con estos valores, y estamos en el espacio colectivo, que también es un espacio muy lindo de permacultura, que se han hecho, pues antes pues hacía más formaciones y así, que está en Vigo, por si queréis curiosear. Y también quería compartir otra información muy valiosa, que estoy un poquito revolucionada, porque el fin de semana pasado fui a Viveiro, que tienen la estación de agroforestería de Viveiro, que nunca había escuchado tal cosa, para mí, más allá de la permacultura, y están haciendo allí pues un ejemplo piloto, que ojalá que llevan ya 1 año o 2 años solo, pero ojalá que esto sea un ejemplo que se pueda llevar a los ayuntamientos y a otros espacios para poder implementar esto. Es un tipo de agricultura que imita los bosques, entonces tú puedes comer y puedes regenerar la tierra, y es como con una visión muy largoplacista, que la tierra sea un banco de semillas a más allá que estemos aquí o no, incluso los humanos estemos aquí o no. Muy hermosa. Entonces, bueno, que os invito a que visitéis la estación de agroforestería de Viveiro, que están con un proyecto muy bonito, bajo mi punto de vista, y además tienen un piloto de un tipo de tránsito de monocultivo de eucalipto a bosque, hermosísimo, a través de los principios de la agroforestería sintrópica, y básicamente a través de clareos de eucalipto esa materia se tira al suelo para hacer como esa compostaje, ese base de la tierra, y meter semillas, y ya está renaciendo un bosque. O sea, están haciendo un bosque en medio de un clareo de un eucalipto, y cómo utilizar el eucalipto a nuestro favor, reconciliarnos con él, y que sea, bueno, pues parte también de nuestros bosques. Muchas gracias. Gracias a ti. Sí, pareceme interesante o que apuntabas dos cuidados, e tamén o de non só confrontación, senón tamén creación. É dicir, confrontamos, loitamos, enfrontamos, pero construímos tamén. Porque se non construís, ao final quedas como
vacía, loitas, esforzaste, pero se non construes, non tes nada, en realidade. Para min é moi necesario tamén construir o que nos fai felices, o que nos dá vida, o que nos satisface e nos reconcilia tamén coa terra, co entorno, coa natureza e cos nosos semellantes, e co resto da vida do planeta tamén, é dicir, non só pois cultivo para min, unha parte teñen que comela os paxaros. Con respecto ao que dixeches do eucalipto, che podo asegurar que cando hubo os incendios de Galicia, os eucaliptos que estaban ardendo, que viña un pouco de vento, levaba as follas ardendo 2 kilómetros. Eu teño amigas que se tuvieron que subir ao tellado da casa e apagar esas follas de eucalipto, senón lles ardía a casa. Unha pregunta rápida que ven a colación do que dixeches da esquerda tradicional. Como explico eu no meu sindicato que non deberíamos defender os traballadores se os despiden de Endesa, o sea, de Endesa, da Central Térmica das Pontes, de Ence ou de Citroën, porque non sabemos que non é sostible, pero como lle explicas a xente que non os defendes? Non podes, tens que claro, é dicir, por encima de todo tens que defender as persoas, pero tens que explicalo. Unha cousa non quita a outra, penso eu. Tens que explicar que ese modelo está acabando, que se vai acabar. Agora, o que non podes deixar de facer é exixir que a sociedade se teña que facer cargo dese cambio de modelo. Como sociedade temos que facernos cargo dese cambio de modelo, todas e todos. O peso non se pode botar ás costas dunhas poucas persoas. Claro, se ti decides quitar Ence da ría de Pontevedra, a corto plazo tes unha serie de postos de traballo que desaparecen. Agora ben, tamén hai que facer a reflexión dos que desapareceron cando se instalou Ence, porque a ría de Pontevedra parece ser que era moi rica. Entón, eso tamén non hai que evaluar. No seu momento, seguramente as industrias que dan postos de traballo destruíron outros, porque seguramente a Lúmina tamén destruiu postos de traballo, agrarios, destruiu, o sea, contaminan, etc. Todas as externalidades que xenera a actividade industrial, eso tamén non hai que ter en conta, porque non é todo ganancia. Esa reflexión hai que facela. Agora ben, efectivamente, se hai unhos postos de traballo que desaparecen, teremos que buscarlles unha solución. Eu tamén estiven unha vez nunha asamblea dun partido político donde aplaudimos primeiro o apoio á insumisión ao exército e a continuación aplaudimos o apoio a que non pechara Santa Bárbara. Entón, esta son eu e as miñas contradicións. Se non che gustan, teño outras, como dixo outro, non? Vivimos con contradicións. Eso é para min inevitable tamén neste momento, porque temos que parar xa, pero eu hoxe vin aquí nun diésel. É inevitable tamén vivir con contradicións, creo eu. Con esta e con moitas outras. E tamén hai outra cuestión. Cando nos facemos conscientes do que se nos ven en riba, é un enorme shock persoal, penso eu. Cando asumimos verdadeiramente o que se nos pode vir en riba, é forte. Pero claro, tampouco podemos deixarnos abrumar absolutamente, non? Hasta o punto de que nos paralice ou de que nos deixe completamente deprimidos, porque estamos vivos e estamos para perpetuar a vida, non? En definitiva. Entón, bueno, hai que sobrelevalo, a pesar das contradicións. Eu penso que sempre hai lugar para explicar e tamén para actuar da mellor maneira posible.
Vale, pois moitas gracias, Begoña, pola túa presentación da asociación e pola túa intervención, a verdade. Nada, darte as gracias e nos imos a comer. Ninguén nos bota desta casa do Concello de Cangas, pero bueno... Moi ben.